No seguinte vídeo imos explicar como facer un préstamo en coja. Un préstamo consiste en vincular un documento cun usuario de acordo a unhas regras de circulación previamente establecidas. O primeiro que debemos facer é acceder á entrane de coja e introducir o noso nome de usuario e contrasinar. Unha vez dentro, coja ofrecenos distintas opcións que pasamos a explicar a continuación precisamos facer tres pasos. O primeiro, localizar o exemplar que queremos prestar. O segundo, localizar o usuario e finalmente facer o préstamo. Para localizar o exemplar, o máis sinxelo é facelo introducindo o código de barras do libro, ben co lector de código de barras ou ben manualmente. No caso de non dispor do libro ou non dispor do código de barras, temos que facer unha busca no catálogo. No menú inicio, Cojo ofrece dous tipos de buscas, a busca simple e a busca avanzada. Para facer unha busca simple, accedemos dende o cadro da parte superior da pantalla inicio e prememos en buscar no catálogo. Introducimos o termo o termos polos cales queremos realizar a busca e pulsamos en enviar. Se o que desexamos é facer unha busca avanzada, prememos en busca avanzada do menú da pantalla de inicio. Ou ben, na parte superior, buscar, busca avanzada. Introducimos o termo ou termos polos cales queremos realizar a busca e pulsamos en buscar. En ambos casos, os rexistros bibliográficos atopados amosaráns ordenados nunha táboa. A dereita, en localización, aparecerán os exemplares asociados ao rexistro bibliográfico, indicando se están dispoñibles ou non. Para localizar o código de barras do exemplar, debemos seleccionar o registro ao que queremos acceder e na columna Código de barras seleccionaremos e copiaremos dito código de barras que posteriormente levaremos á pantalla de préstamos. A continuación, imos ir á pantalla de préstamos dende onde xa podemos localizar o usuario o que queremos facer dito préstamo. Isto podemos facelo de dúas formas distintas. Unha forma é seleccionando a lapela préstamo que aparece no menú superior da interfaz. Outra forma consiste en seleccionar na parte do central do menú circulación e logo pulsando en préstamo. No seguinte recadro introducimos o número de carné de usuario de forma manual ou ben colector de código de barras. En caso de non dispor del, podemos introducir os apelidos e nome do usuario dos resultados amosados seleccionamos o do usuario cal queremos realizar o préstamo. Unha vez localizado o usuario, o sistema amosanos a súa ficha. Agora só nos queda facer o préstamo propiamente dito na ficha do usuario. Ca opción préstamo seleccionada, debemos introducir o código de barras do libro que queremos prestar neste recadro branco preferiblemente temos que lelo co lector de código de barras ou ben de forma manual. No seu defecto, como xa o temos copiado, imos pegalo co botón dereito do rato. Para registrar a opción, pulsaremos na pestana Préstamo. Co préstamo xa efectuado, para ver os seus detalles, seleccionamos Amosar préstamos. A continuación, mostrase a data de vencemento de préstamo, o título e demais datos do libro prestado.